Para persoas alleas á robótica podería parecer case cousa de maxia, pero para as novas xeracións é prácticamente un xogo de nenos. Usamos varios robots y programas diferentes. Los de Lego los usamos por primera vez hoy, pero también usamos las placas, los robots que veis con los niños. Montamos robots e despois os programamos a través do ordenador. Non a montamos nós, pero lle enviamos estas instruccións e, por exemplo, mira, Robots que seguen liñas que detectan obstáculos ou que diferenzan a intensidade da luz. Hai tan só uns anos, moita desta tecnoloxía estaba reservada para laboratorios de alto nivel. Agora está ao alcance dos máis cativos. Co paso do tempo, esta tecnoloxía cada vez se vai democratizando, facendo máis económica e máis sinxela de utilizar. Entón, aquí hai robots que a mellor xa levan no mercado 4 ou 5 anos, pero cada vez están surdindo novas ideas e novos tipos de robots que son máis económicos, porque a tecnoloxía todos sabemos que tende cada vez a que os precios sean máis económicos. Neste obradoiro a rapazada aprende a través da experiencia o clásico método científico de ensaio-erro, demostrando as posibilidades da robótica na educación. Que se trata de que os rapaces descubran que a tecnoloxía serve para crear, que eles poden teñer moitas ferramentas, tanto de software como de hardware, con as que poden crear os seus inventos, os seus trebellos. A actividade enmárcase no programa Ponte Verán. Os obradoiros tecnolóxicos son os máis populares. Ahora estamos programando para que salga un número al azar. me están enseñando a construir robots e a programarlos. Estamos programando uns robots para que fagan cousas determinadas que decimos no ordenador. Porque a mí me gustou moito e gustaríame que os outros tamén lles gustara e tamén se divertiran. Grazas a eles, 70 nenos e nenas recibirán nocións de impresión 3D, programación de aplicacións, realidade virtual, robótica e programación de videoxogos. Se falades cos rapaces vades a ver que a experiencia é moi satisfactoria e que o que están aprendendo nestes días, xa non tanto do punto de vista de educación formal, sino que ao final é tamén un entretemento, non, para poder pasar as mañás. Unha aposta que facilita a conciliación familiar nestes tempos de verán, mentres os cativos entran en contacto coas novas tecnoloxías e aprenden a partir da práctica.